Diego Calvo presentou en Ribeiro os candidatos do Barbanza ás próximas eleccións municipais convencido de que a comarca seguirá sendo un bastión do Partido Popular. Repiten os cabeza de lista para as municipais en Ribeira, Boiro, Noia, Lousame, Outes, Porto do Sou, Muros e Apobra. O presidente do Partido Popular na provincia da Coruña, Diego Calvo, deu a coñecerose que Manuel Ruiz Rivas, Juan José Dieste, Santiago Freire, Teresa Villaverde, Beatriz Molinos, Luis Oujo, Inés Monteagudo e Manuel Durán Serán os candidatos para as municipais do 2019 nos concellos de Ribeira, Boiro, Noia, Lousame, Outes por todos son, Muros e Apobra. Nun acto celebrado en Ribeira e acompañado do vicesecretario xeral de Organización e Territorio e director de campaña para as municipais, Evaristo Ben, Calvo subliñou o importante peso político que a comarca ten para os populares. Diego Calvo destacou a importancia dos apoios e de como nove votos poden facer perder unha alcaldía se si nos deixaran distribuir libremente 500 votos e se dixeran, oi, 500 votos para toda a provincia, donde os queres? Se si os puidéramos meter así, tiñamos 10 alcaldes máis por 500 votos en toda a provincia. Solo por 500 votos. Por iso é importante traballar hasta o último voto. Por iso é importante que distingamos, que non nos deixemos embaucar por cantos de sirena nin por xente que di que se presenta para xudar. Non é verdade. Non é verdade. Aquí estamos no PP. Somos un partido serio, un partido que intentamos sempre cumprir con todo o que prometemos, que damos a cara sempre, que temos os mellores candidatos, os mellores equipos e que chegamos ás eleccións con moitas ganas de seguir facendo ben, pero sobre todo coa conciencia tranquila e con un gran traballo que fixeron todos eles e que fai que o Partido Popular da Coruña, de Galicia e tamén de España se sinta especialmente orgulloso destes oito candidatos, homens e mulleres, que espero consigamos ter pleno no seguinte mes de maio. Neste sentido, o líder dos populares na provincia puso como exemplo do que queren os veciños do Barbanza, o traballo realizado polo goberno da Xunta, comandado por Alberto Núñez Feijo. Ademais, Calvo recalcou que o Barbanza é do Partido Popular e quere gobernos estables como os que os populares ofrecen a nivel autonómico, Ribeira, Boiro, Noia, Outes, Lousame, por todos son, son exemplos da importancia de contar cun goberno local serio fiable que fai ben as cousas diso popular, en contraste, segundo explicou, coa parálise freada que sofre a pobra do Caramiñal ou Muros. Os cabezas de lista destes municipios apelaron á unidade e ao traballo para lograr bons resultados. Para ter bons resultados, evidente, nós temos que traballar unidos como sempre. Unidade de acción, Unidade política, unidade de atraballo, é atraballar todos arreo e de forma conxunta. É importantísimo, somos nove concellos. O que pase, o resultado electoral que pase nun concello, influenos a todos. O que pase en Boiro, influye a Lousame, influye a Noia. O que pase en Noia, afecta tamén a nós. E o que pase en Ribeira tamén. Traballei dentro do equipo, primeiro de Freire e despois no propio equipo, aos que lle agradezco infinitamente aquí que están presentes todo o seu esforzo e a súa compañía nos momentos duros, por Lousame, para Lousame. E vos invito a que, a pesar de que sea o Concello máis desconhecido da comarca, cada vez menos que pase eres, por ele vos invitamos, somos acalledores, as súas xentes son maravillosas, porque ten fermosas paisaxes, ten gran patrimonio industrial de referencia e ten moitísimas oportunidades para es, eh, establecerse no seu territorio e, sobre todo, as súas xentes, das que hoxe están aquí varias persoas presentes e as que quero mostrar o meu agradecimento. Sin eles, eu non sería nada en política. Eu devo todo a eles. Neste tempo presentamos propostas, levamos o nome do noso Concello ben alto ali onde fomos, apoiamos os veciños, Tratamos de buscar solucións para os moitos problemas que hai no noso Concello. Un Concello que está sufrindo o desgoberno dun partido que chegou á Alcaldía cos votos dun PSDG noqueado pola victoria do Partido Popular de Muros nas eleccións do ano 2015. Un desgoberno que nin fai nin deixa facer. Plantexamos as nosas propostas tratando sempre de que sirvan para mellorar, Non poñemos a trancos as melloras. Queremos estar á altura do que merecen os muradáns, que non é outra cousa que un goberno cercano, dilixente, eficaz e honrado. No inicio do 2015 faltaron escasos votos para esa maioría absoluta. E deronse as circunstancias que se deron, que todos vos coñecedes. Xuntaronse catro formacións políticas para non darnos a oportunidade de gobernar inicialmente pero alguén eh recapacitou uns meses despois e deuse conta de que con esa situación non ían a ningún lado. Eu quero aquí publicamente agradecerlle a esa xente, a eses compañeiros neste momento do goberno de Noia eh, que forman eh o Noia que tiveran a ben reflexionar, darse conta do erro que acababan de cometer e que deran a oportunidade de que a lista máis votada, o partido que se tivera quedado a escasos votos da maioría absoluta, pois teña a oportunidade de gobernar e de levar os designios da nosa vila. Eu creo que hoxe eles mesmos son conscientes do cambio e da transformación que se produxo e da estabilidade que necesita Noia, que necesitaba no seu momento e que necesita actualmente para eh, poder enderezar ese rumbo e esa estabilidade é o que pode facer que a nosa vila ao longo dos próximos anos vexe materializados determinados proxetos que xa están iniciados e que requiren dunha constancia e requiren dunha estabilidade para materializarse. Por unha chea delas, a principal é porque quero continuar co proxecto que o PP emprendeu en Outes fai casi 25 anos, alá polo ano 1995, e que levou o meu Concello a unha mellora constante. Quero demostrar que a palabra continuismo, que os nosos apoñentes nos achacan sempre como que ten connotacións negativas, non é así. No noso caso, o continuismo non é ningún defecto, é unha virtude. É unha virtude porque o que continuamos é a boa xestión que dotou a outes a través do avance e o progreso de unha estabilidade en todas as áreas municipais e dos mellores servicios para disfrute dos veciños. Eu penso que continuar co vó é unha situación desesable. Tentando de convencerme, volvo a presentarme porque hoy lo que me ocurre é que me duele mi pueblo. Me duele que as cousas vayan mal. Me duele... me duele que ciertas personas que chegaron á política con unos aires de cambio, de dignidade, pensando que iban a ser salvapatrias, pois pues eu les cuento mi caso. En mi concello tengo un alcalde que miente. Y se lo digo así. Durante el primer año estuvo sin seguro de carné. Cuando le descubrieron que tenía seguro sin carné, inventó que tenía la propuesta y no la tenía. Tengo una concejal de Cultura y Medio Ambiente que se le ocurrió un día arrancar una señal de un escritor y después tirarla a la dársena. Si eso es Cultura y Medio Ambiente. Tenemos un concejal de Servicios Sociales que a un delincuente compito le cede un local, un local municipal sin existir convenio para que esté dentro y cuando encima a ese delincuente le roban el concello pues lo echan a patadas. Esto es lo que tenemos. Que tenemos? Un Concello que en tres años non se ha hecho nada. Vero a presentar porque non hai nada que me, que, que me ilusione máis que ser alcalde do meu Concello. Absolutamente nada. Por eso quero estar con os meus luciños en Porto do Son. E ademais que comenzamos un proxecto no ano de 2017, que fixemos moitísimas cousas en Porto do Son, pero é un proxecto que queda sin rematar. Empezamos porque en Porto do Son sempre se comprometían todos os partidos políticos a elevar pues, temas importantes para Porto do Son prometían aprobar un plan xeral, jamás aprobou un plan xeral, prometían facer a escola infantil, jamás eh, se fixou unha escola infantil, non o plan xeral unha realidade, a escola infantil unha realidade, o tratorio unha realidade, a ludoteca unha realidade, levamos a integral a casi todas as parroquias, etc, etc, etc. Sabemos, efectivamente, que queda moito por facer, efectivamente. E isto, sabedes por que é? Isto é gracias ao meu equipo. O meu equipo que formamos no ano 2011, que levamos traballando oito anos. María Maneiro, Manel, eh, Joaquín, Rai, Madalena, Juan Jesús, todos. Se si non facemos equipo non conseguimos nada. Como quero vos pedir o voso esforzo para o proxecto transformador que estamos levando a cabo en Ribeira. Eu creo que podemos presumir do que se está a facer. Eu sei que moita xente é cómoda e que moita xente quer seguir tendo os privilegios dunha aldea e disfrutar dunha cidade. Pero non se pode disfrutar dunha ciudad se si non cedemos nalgúnas na cousas. E fixemos máis de 600 aparcamientos. E esos aparcamientos están a 400 metros de calquer lugar de Ribeira. E hoxe en día Ribeira ten máis sitio para a xente. E vou a seguir traballando para que a xente sea o primordial. E que o que teña un coche que sepa que tamén ten pernas. E que, polo tanto, o importante son desvós. E o importante é ver as calles cheas. O importante é que disfrutedes da vosa esplanada, o importante é que o comercio sepa traer a xente dentro do seu comercio porque a calle está chea. E iso conseguímolo. E a min, queridos amigos, eu son dos que creo que a política son ciclos. E eu tamén son un ciclo. E a mí me gustaría concluir o meu ciclo. E a mí me gustaría deixar feito todo o que dixen que iba a facer. Nesta mesma liña, o presidente provincial subliñou que para a súa formación gobernar é unha gran responsabilidade e censurou aqueles partidos que apostan polo marketing e o aplauso fácil. Se os veciños queren algo así para os seus concellos, que non miren para aquí porque non o van a topar, afirmou Calvo, que incidiu en que os populares entenden a política como unha maneira de traballar para mellorar a vida da xente. Orgulloso de contar nas súas filas con oito candidatos inmellorables, segundo explicou, Calvo apelou á unidade, á ilusión e ao traballo realizado durante todos estes anos como aval para presentarse diante dos veciños e convencelos de que son a única alternativa fiable para que os seus municipios teñan un goberno estable.